Xa sabemos todos que estamos aquí para presentar. Roberto é de Canarias, entón vamos a presentar todos os libros de golpe, porque publicou 4 libros, pero fixo 2 presentacións. Dúas e esta terceira. Esta é a terceira. Temos que aproveitar cando ven de... Bueno, non é de Canarias, é de Matamá, de aquí ao lado. Vive en Canarias. E entón temos que aproveitar cando ven para sacar os libros todos de golpe. Por unha parte está a terceira parte da triloxía Os abismos da noite eterna, que se titula Luz que creba a noite, que é o título definitivo. Hubo un título provisional, pero o definitivo é este. Sí. Hubo 3 títulos provisionais. Sí. E hubo un exabrupto como título provisional, pero non me Sí, que é o que utilizamos na editorial para referirnos ao libro, pero que non vamos a pronunciar aquí, porque eso é. Sí, porque decir con a túa prima si queda un pouco feo, que era o título previo, pero bueno. Presenta a terceira parte e definitiva da triloxía, e un libro da colección juvenil de Urco Editora que é Alén do Remuiño, que tamén é un libro de fantasía e de aventuras. Sí. Hai fantasía, pero máis... É unha cousa un pouco rara. Sí. Diría fantasía aventureira. Sí, ¿no? Sí, é como... Sí. Pois é fantasía, pero ten moito que ver con exploración, cousas así. A mí recordome aos libros de aventuras, tipo... Xulio Verne ou... A Illa do Tesouro, non ten nada que ver, pero recordome a Illa do Tesouro, non sei por qué. Sí. E aos libros de Verne, sí, así. Sí. Estas lecturas que tiñamos de rapaces. E, bueno, que vai falar é Tomás. A min enganchoume Tomás polo medio e me dixo, fai un pouco de presentación. Claro. Porque sabemos que a Roberto non lle gusta moito falar dos libros nas presentacións. De verdad que é unha cousa que... Pero se pode falar en confianza. Sí. Non se vai a desvelar moito, non? Que é un día moi malo ese. E non teño máis que dicir. Vale. Que fale o editor. Sí, bueno, hai outro editor, pero hubo algún problema e sei que non se levou o libro, entón, pois, nada, son cousas do directo que pasan a veces nas editoriais e eso, pero eso responde á confianza que temos en Roberto, que publicaría o libro sin... Claro. Eu sí que o lín. Bueno, o último non. Eu sí que porque editei eu, entón podo falar. Son gordos os libros, joder. Sí, son gordos e son, aparte son gordos, así como... mestos. Entón, pois non, pero é unha triloxía preciosa. Eu quería facer unha especie de entrevista. O problema é que hoxe no Culturgal tivemos un montón de axetreo e tal, e non me puiden preparar moi ben as preguntas. Pero bueno, vouche soltar 3 preguntas, fusilar a presentación que fixemos de Xosé Duncan en Lalín hai 3 semanas, e porque, bueno, basicamente as preguntas serven para todos e para poñervos os autores en apuros. Pois... Porque escribo en galego? Sí, eso é unha gran pregunta. Es que a mí ler en gallego me dá dolor de cabeza. Sí. É unha gran frase das feiras do Ou libro. simplemente escamir gallego. Sí, esquemil gallego. Puntos suspensivos. Non pode regalar libros, non pode regalar este libro en gallego porque non sei por onde respiran os padres. Esa é unha frase moi... Tamén, sí. Non sei por onde respiran. Moi elocuente. Sí. Sí. E digo, pola nariz, non? Igual temos branquias. Pode ser. Sabe por onde respira. Pois... Pero falando aquí ahora en intimidade, non é tan difícil, non? Digo, eu ler en galego, non? Buah, Estamos todos de acordo. a mí así de seguido me cuesta bastante. A mí molestame. A mí por eso, mira... Si leo de seguido en gallego me canso. Tosa, digo la toja. Porque eu se me tosa... Es que, sabes, parece que me molesta unha cosa, porrito. Porrito, sí. Digo, porrito. O Sotomayor, que... Sotomayor, que... Claro. O Xotomayor. Bueno, algunos días voy muerto entonces. Sí. Rei muerto. Rei muerto. Voy. A pregunta sería, cantos libros en galego se venden nas Canarias? Pois... Eu creo que en galego ningún. Pero xa vin nas bibliotecas un montón de traduccións. Vin Moure, Rivas... Bueno, unha xa deles, sí, que polo menos, ainda que non sexa o mismo. Non digo que a colonia de persoas galegas en Canarias é relativamente amplia. Sí, pero, por exemplo, ali... Non son consumidores de libros. Non creo que sexan moi consumidores de libros. É que che falei contigo outro día, non? O centro galego é centro gallego e cando fan unha festa fan sevillanas. Pois entón... Sí, é verdade, falamos por teléfono, sí. Unha cousa un pouco rara. Pois, a ver, eu teño unha primeira pregunta que é relativa á triloxía, porque como estamos presentando a triloxía e Alén do Remuiño, pois é un pouco complicado, non? Fiar todo, pero relativa á triloxía,
Que ceaches? Que ceaches? Foi Zorza, foi Callos ou algo así? Para que se che ocorrese esta triloxía e tal, porque eu, cando lín o primeiro libro, a sensación que me deu foi de, o sea, unha triloxía de fantasía épica, pero épica habría que poñelo con mayúsculas, non é épica. Desde que lees, pois xa case na primeira páxina que mencionan a un personaje que se chama Príamo, xa ao meu cerebro se foi a Ilíada e non me desprendín deso, non dese ton épico, homérico, con unha lingua moi alambicada e todo eso. Eso, como foi a xénese desto? Foi realmente unha indigestión por Zorza ou foi como foi? Probablemente. O sea, non sei o que cei esa noite, si sei que todo nace dun verso de Celso Emilio, Celso Emilio Ferreiro. De a estrela que... como era? Xa me esquecín. Brillará o estrelo de luz palpebrexante que anuncia a grande estrela. Pois dai ven todo. É un pouco spoilear, pero ven dai. E o de Príamo é unha coincidencia. Porque Príamo, eu dime de conta que Príamo é o rei de Troia, non? Cando estaba escribindo o segundo libro. Caí na conta diso. Ainda que sí que está un pouco feito como a Ilíada, co se linguase un pouco espesa e tal. Porque realmente o Príamo dos abismos está inspirado en Pardo de Cela, claramente. Sí. Co emblema, que ten un pai morto que era noble tamén, está empezando e todo iso. Que eso ninguén me dixo en 3 anos que podía estar como os varanos, que son esa civilización que hai no norte, que é moi evidente, que están baseados nos xormandiños. E Xermiz, en Roi Xordo, ninguén me dixo nada. Dixen que cousa moi rara, porque é de Caixón, sí. Entón, está, digamos que o que inspira o mundo fantástico este está pois un pouco ligado á historia de Galiza e sí. Os nomes, sí. Moitos son dados a volta. Dados a volta. Tiene que ver. Está inspirada, bueno, como se é un mundo fantasioso, pero está inspirada, podría estar inspirada na Galicia do século XV. As intrigas que había todas. De feito, a Galicia do século XV é un xogo de tronos. Sí, un xogo de tronos. Sí. Maravilloso. Sí. Ou iso dicían os cronistas casteláns tamén. Sí, tamén é certo. E como é o salto de pasar de escribir algo tan serio, sesudo e profundo e con esa linguaxe a pasar a escribir o que moitos denominan literatura menor, eu creo que non o é, creo que é literatura maior, a literatura xuvenil, pero como se fai ese salto de rexistro e como se che ocorreu? A historia, apeteceume facelo mentras agardaba para escribir o terceiro este. A idea veme un día vendo un documental, unha película documental argentina que se chama, sempre o digo mal, La educación prohibida. No que se falaba da educación que teñen os cativos, da forma que se están educando últimamente, que o xeito prusiano, o sea, como se fose unha fábrica, que é chegar, memorizar, soltar, olvidar. É así como unha cadea. Dixen eu, pois, non sei. Debería ser outra forma de educar, pois o personaxe de Xoel, que este rapaz que está aquí na portada, ten problemas de memorizar, de educar, porque é moi fantasioso. Entón, a fantasía parece que non conta para os nenos. No colexo, a partir de certa edad, viu por aí. Apeteceume, xa che digo, entre eses dous, estou moi contento con ese libro. Estes tamén, pero este gustame moito como quedou a idea, o concepto, todo. A min particularmente gustoume moito. Pero como é para ti, que eres un escritor que cuidas particularmente a lingua, sobre todo o léxico e a prosodia e tal, non só aquí, que lóxicamente o xénero pide, non? Pide esos arcaísmos e tal, senón creo que prácticamente todo o que che lín. Teño que lembrar que Roberto publicou en moitos volumes da revista Contos Extraños e, bueno, coñecímolo a partir de aí, non? E aparte, bueno, gañou o premio Murguía de relato hai 3 anos, non? Por aí. 2011, pois 4 anos. 4 anos. Unha historia que está, é unha pena, unha historia de man, de Camelle. Sí, moi boa. Sí, é moi bonita esa historia, tamén unha pena, porque está, pois publicou unha Cocido Arteixo, está metida nunha estantería ali, no, e editada como carallo, o típico que pasa neste país, no? Que se gasta pasta en esas cousas. Sí, é unha pena porque é unha historia bonita, mas está mal que o diga eu, pero... No, a mí gustoume moito, é moi se cadro teu mellor relato, Sí, a verdade que sí, tamén o
Man é que é todo un personaxe, escribir del, que cada cosa que digas estará ben, claro. Pois, como é ese cambio de rexistro? Quero dicir, tú que normalmente escribes desa maneira tan alamicada e tal, como foi para ti enfrontarte a escribir narrativa juvenil, digamos que rebaixar de alguna maneira ese nivel lingüístico para adaptarse un pouco a unhas idades, pois, ao mellor 12, 13 anos, no? Que cara onde está apuntado ese libro? Pois eu moi... Gustouche? Non, eu usei un pequeno truco, que para este eu usei o dicionario normal e para este o pequeno xerais. É moi sencillo. Non... Creo que non hai ninguna palabra, pode que sí, alguna verdad, que non estea no pequeno xerais. Para que, cando tú vas lendo, non podes atoparte nunha historia para nenos de 12 anos unha palabra que sei eu, super difícil, non? Entón é fluido por iso. De feito, teño os dous na casa e cada vez que escribo unha cosa así máis pequena emprego pequenos xerais. Ainda que sea propaganda da competencia, non? No, pero está moi ben, a ver, é un bon dicionario. Teño que dicir que Roberto ten unha maneira de escribir tan peculiar que sabedes que Urco Editora organizou xunto coa Fundación Risco e outros parceiros un premio que se fallará o próximo día 8, non? Ou 10. O 10. O 10, temos a reunión co xuri. Nós non sabemos nada, temos as plicas guardadas, pero non sabemos nada máis, non? O 10 decidese quen é o gañador, pero bueno, os orixinais se recibían na nosa editora e entón eu normalmente lles botaba unha ollada á primeira páxina, os lía en diagonal, así rapidamente para ver. Collimos un orixinal e lín, creo que foi a primeira frase e dixo, hostia, isto soname moito. Despois, cando vimos que o matasellos era de los cristianos, foi en plan de, bueno, isto creo que un 99,9% de probabilidades de que sea de Roberto Rodríguez. Por iso digo que é un escritor que ten muitísima personalidade a nivel de escrita, que calquera cousa, unha vez que lle lees un par de relatos, calquera cousa que leas del, aínda que non saibas que del, dis, ou é Roberto ou é un tío que escribe exactamente igual, ou un moi bon imitador, ¿no? Pero por iso te preguntaba, ¿no? Porque un cambio pero hai unha importante. diferencia, ¿no?, entre os relatos, a triloxía e Alén do Remuiño, que eu notei. A triloxía é como moi seria, é un libro como moi serio, como moi... Eu cando lín os dous primeiros, e cando lín o primeiro, sobre todo ao principio, notábame como declamando, como se estivera lendo así, cun tono importante, porque estamos falando de cousas importantes. Alén do Remuiño, unha novela juvenil, notase que é de Roberto, pero xa é unha cousa máis diseira, e vas lendo, non queres parar de ler, porque eu lino tardaría 2 tardes, e os relatos están inzados de humor, son relatos moi humorísticos, de rir, non de sorrir, de rir incluso. Entón, dentro do mesmo estilo, hai esa diferencia. Bueno, a mí sempre me gustou, sempre pensei que tiña que escribir de todo. Ahora estou escribindo estas cousas, pero poesía, teatro, todo iso é como un anti-encasillamento, gústame de todo. Bueno, tes unha novela inédita que lín eu, sí. que é maravillosa. Sí, bueno. A mí gustoume moito. A mí non tanto, gustame máis esta. A mí gustoume moito Alén do Remuiño tamén, sí. Aquela está ben, sí, non había que darlle un par de manos de pintura, pero está... Refires ao que está Funivaca, non? Sí, ao que está Funivaca. Unha novela sobre a Guerra Civil, pero cada personaxe é un tipo da época. Unha banda de música, claro. Sí, e é maravilloso. A alegoría. Sí, claro. Sí, a confusión da heresía, claro. A pena non ter unha editorial, unha editorial que publicamos fantasía, non vamos, cos ollos pechados. Pero mira, esa novela mandei a un concurso e non gañou, non a mandei a ningún sitio máis. Está aí guardada. Está guardada, sí. Será que non... Eu penso que non está tan ben, sabes? En casi todos os premios de narrativa en Galiza, polo menos o 50%, os xurados coinciden. Entón, tenden a dar os premios ao mesmo tipo de novela e aos mesmos autores, que publican nas mesmas editoriais, curiosamente. Entón é un poquinho viciado ese sistema, non? Si, a mí foi contarme unha anécdota no grupo de contos. Bueno, temos un grupo en Facebook para onde os autores nos comunicamos, non? Alberto Momán, sí. Contou unha anécdota que hai un tipo que se presenta aos concursos, se non gaña, o día seguinte chama o xurado e dille, para que? Por que non gañei? Que ten este que non teño? De verdade, Enfadado, enfadado, tendo explicacións e todo. Considera que
Claro. Sí. En fin. A mí pasaría igual, Ah, sí. Sí, todo chamaría. Sí, eu vou empezar a facelo, está claro. Estaría ben. Eu Mellor, por insistencia. imagino mo tipo en alpargatas na casa chamando así 9 da mañán. A molestar. Pois, unha pregunta que me gusta moito facerlle aos autores. Como é a túa cociña dos libros? Quero dicir, cada autor ten unha cociña dos libros. A miña, por exemplo, é unha cociña desordenada, hai un clines usado, un cinceiro cheo de cabichas, roupa tirada por aí, e anacos moi breves de tempo, non? A de Xosé Duncan, pois é un ritual particular, nos seus sitios, no seu, coa súa música, aproveitando, como el di, os ratos libres. Ratos mortos. Os ratos mortos, Os ratos entón, mortos. claro, eu me imagino Xosé Duncan collendo os ratos mortos das esquinas e papándoos para escribir, non? Como é a túa cociña dos libros? Tes algunha manía particular? Non sei, falo desnudo, facendo pino puente, escribes a man? Desnudo con non, sangue? porque me desmotivo, sabes? Vexo ali e digo... non, pois como Dunca, supoño. Ratos mortos tirando dos libros, porque, por exemplo, estes libros levan moito traballo e chega un momento que dices tú, xa teño ganas de acabalo, e pois faz unha estrutura e empezas a dar hasta que chegas ao final e depois posta a correxir. Eso simplemente. Non hai rituais de tomar café, nin de poñer música, ni nada, simplemente sentarse e ir facendo. Gústame moito, eu teño a suerte de ter unha terraza que dá ao mar, sentarme ali por a sombrilla. Vimos unha foto un día. Sí, nos deu unha envexa terrible. Sí, ali escríbese ben, un bo sitio. Tamén chega un momento que tamén nin miras para o mar ni nada, Non xa, normal. Aunque estes libros levan horas tamén. Non sei, unha vez que botei un cálculo serían unhas 1400, 1500 os tres. Fácilmente. Notas, eu xa noto, pero que nos podes dicir da evolución túa como autor ao longo destas novelas? Porque pasaron 4 anos, non? Aproximadamente, entre a primeira e a última, e home, eu polo que che fun lendo, non só estas novelas, sino alén do Remuíño ou os relatos e tal, vexo que evoluiches moito como autor. Sí. Que crees, en que crees que cambia o primeiro dos abismos a... Bueno, é que este realmente foi a primeira novela que eu escribín así completa. E esta, pois, a penúltima. E que cambiou en a concisión da linguaxe. Agora xa son capaz de escribir frases máis cortas, porque no Morador da Fenda hai frases con 20 comas que tu veches que estar aí recortando un punto e sobre todo no vocabulario vai medrando, no que quero dicir, que é moito máis conciso tamén. De todas formas, se comparas estos non son tan diferentes, pero se comparas o Morador con Alén do Remuíño, sí, se nota que aquí xa se domina e aquí se está empezando a aprender, vamos, porque realmente antes de Morador da Fenda escribín pois, non sei, uns 20 relatos, iba publicando en Rede Libros ou en Encontros Extraños. É unha obra de teatro para que escribira, un par de poemas e cousas así. É algo do que me sinto particularmente orgulloso, non? O sea, non é que me sinto orgulloso de Roberto, porque Roberto é un adulto e non son seu pai e tal, pero sí que me sinto orgulloso como editor en Urco e en Contos Extraños de ter a sorte de poder ver como determinada xente prácticamente naceu como escritores, ou se deu a primeira oportunidade no noso selo, e ver como pouco a pouco pues, foron desenvolvendo un traballo e bueno, incluso que publiquen en outras editoras. Non sei, hai un... En xeral nos queren bastante, debe ser que somos así bastante entrañables ou tal, pero en xeral parece que nos queren, pero que non se queren ir con ese que come polos enteiros vivos, pero bon, sí que me gusta moito ver como evolúen. Falamos desto mesmo hai 3 semanas cando presentamos a triloxía de Duncan en Lalín, no? Que en Duncan sí que é moi acusado do primeiro libro ao terceiro da triloxía As Crónicas de Bran. Hai unha mudanza tremenda e sobre todo unha mudanza de intereses no propio autor, no? Pasa da aventura por aí dura ao truculento e lúgubre do último, no? Eu lín o primeiro e o segundo del, o terceiro ainda non, e tamén se nota... Sí, pois o terceiro notase un montonazo.
Pero para mellor, Sí, no, para mellor, en xeral. E que máis che quería preguntar eu? Sí, e que hai alén do remuiño? Que ven despois? Alén do remuiño, tes que sabelo ti. Porque cada quen ten o seu remuiño particular. Que ven despois refíreste en Claro. que vou a escribir. Claro, estás traballando en algo... Esperemos que non sea un poemario, por favor. No, de momento non estou facendo nada porque necesito uns meses de pausa. Pero sí, teño unha cousa na cabeza. Unha novela seria, desas que non se publican en Urco. Nah. Tenemos que sacar un subselo o algo. Un subcero, sí. Somos capaces. Sí. Xa levo tempo con ela, pero agora un pouco de pausa non ven mal, porque ao final cando vas moi seguido mezclas as cousas, Sí. non é bo. Hai que deixar repousar a cabeza. De todas formas, a vida é larga, Sí. Ainda hai moito que escribir, moito que roer. Bueno, pero ten así un par de inéditos escritos, por si acaso pasara algo. Sí, Pouco Sí, está mal, sempre está ben. Pues se lle pasara algo ao autor. o autor, claro. O editor tamén. Nah. Non, Canto era a tensión? 17-12? Bueno, porque os anteime coa tensión un pouco alta, así, Ten a tensión alta. mucho. E, bon, sobre o libro, eu basicamente preguntei un pouco todo o que tiña pensado. David, tu tes alguna pregunta máis? Sí, eu tiña unha pregunta coa triloxía, da que creo que contestaches ao longo da presentación. Era se tiñas previsto todo cando empezaches a escribir. Sí. Tiña previsto o final e o principio. Sí, porque se está basado no poema de Celso Emilio, Sí, está sí. claro que o final Que- xa o sabías. E Pero o do medio, o sea, O do medio non todo, moita cousa así, pero non todo. As razas tiñas previstas, porque sabes que hai razas, non? Hai bálticos, hai urgons. Tiña previstos as cidades, e non tiña previstos tantas covas, tantas... como lle chamaban a eses bichos que... aí non me acordo, hai unha persecución no segundo libro nunha cova que é unha maravilla. Empezo o capítulo, empecé a ler ás 6 e pico da mañá un día, non me acordo porque cando tiña tempo, e empeza duro, entonces todas estas horas, pero logo enganchei o capítulo inteiro e non o podía soltar, porque unha maravilla de persecución. Groyal, verdad, Groyal. Sí, é que lle puso uns nomes tan raros, logo, pero tuve que buscar, cando te mandei a mensaxe, tuve que buscar. Tive que facer unha procura no PDF. Pero, bueno, o segundo libro é o típico segundo libro de triloxía. Os personaxes de repente sepáranse todos e viven as aventuras paralelamente. Separados, sí. Entonces, a estrutura máis ou menos tiñas... Si, a estrutura tiña prevista. Hai unha personaxe que é a Irene, que non estaba para nada prevista e foi entrando ao final. E a Tyr estaba prevista, pero non estaba previsto o final de a Tyr. Esas foron as mudanzas básicas, o demais estaba máis ou menos. Porque, bueno, se sigas a triloxía é casi lógico que vai pasar, casi. Ainda que hai un montón de quiebros e todo iso. Claro, a mí, por razóns editoriais, non me dei tempo a ler o terceiro. Recomendasme que volva a empezar desde o primeiro? Claro. Sí, que era os tres seguidos. Sí. Que era outra pregunta que tiña. Mira, eu non adoito lelos, pero estes libros se os lein. Lín o primeiro cando escribí o segundo, lín o segundo, o primeiro e o segundo que escribí o terceiro, e cando tiña os tres, lín os tres. Sí, está ben. Vale. Está ben facelo. Bueno, eu o primeiro lino 5 veces xa. Eu non puiden facelo cando editei o terceiro, porque por motivos de tempos e traballo, pois non puiden lelos. Pero sí que tería sido... O sea, teño ganas de, cando teña tempo, non sei, cando me xubile, lerei nos todos de corrido porque teño moitas ganas. Porque aparte, a ver, cando editas, estás facendo unha lectura moi profunda e moi intensa do libro, pero non estás disfrutando do libro. Te estás fixando máis en sustituir disfrutar, que acabo de dicir, por gozar, porque disfrutar é incorrecto, e por eso, todas esas cousas, non? Polas entrañas máis que por... No, pero son libros moi fluidos, a historia é camiña. Eso díxomo, como se chamaba aquel rapaz que era de Cataluña? Xa me esqueci. Fabián Plaza. Fabián Plaza, que o leu, me dixo que máis me gustou do primeiro, e leu o primeiro, non sei se leu os demais. É que colles o fío desde o primeira páxina e sigue todo hasta o final. O primeiro que o lín varias veces e... bueno, para mí é un libro moi entrañable tamén, porque como coñecín eu a xente de Contos Extraños a través de ler este libro e tal, e a mí encanta o primeiro, porque sí que é unha historia de aventuras tamén. Aventuras, sí. É a historia de saímos de aquí e chegamos aquí, e polo medio pasan cousas,
E, bueno, que son todos os libros así, realmente. Sí, sí. E a min o primeiro moi dinámico, pero a min o segundo pareceme un libro todavía mellor escrito e máis dinámico incluso, porque hai 1000 cosas pasan no segundo. Sí, como se van separando os personaxes, pois queres saber as tres historias que van. No terceiro hai 4 historias que tamén están separadas. Aí hai creacións moi brillantes, como o mundo este, bueno, a xente este que vive na néboa. Ah, sí, sí. Sí, eu creo que o terceiro é o mellor, de todos xeitos. Terceiro, sí, está guai, sobre todo como vai chegando ao final. A min gustame iso. Como Eu creo que é un final redondo, non vou spoilear, non me chamo Xosé Duncan. Al final se mueren todos. No, a ver. Pero sí, eu creo que o terceiro é un gran remate para unha gran triloxía. E, por certo, creo que a segunda triloxía... A segunda triloxía de fantasía épica que se publica completa en galego. Sí, logo de Duncan, ¿no? Porque A primeira foi a de Xosé Duncan, tamén publicada por nós, non sei que nos pasa coas triloxías. Dragal, Dragal nos van Dragal non, porque meteu a pata que sacou un cuarto libro e agora sí. non sabemos se acabou ou non acabou. eu non fago máis, Destes, se me... Bueno, se ven en Hollywood e me piden un libro, igual sí, pero... hasta entón... E mira que estes libros dan para facer spin-off, chaman. Porque Sí. hai, dan para facer, pero... Creo que así está ben xa. Sí. Bueno, hai un pequeno spin-off. Bueno, non un spin-off, unha pequena precuela. A Mastélida esa. A Master, hai un relato no volumen 2 da revista Contos Extraños que é un... Eso é precuela? Sí, bueno. Sí, bueno. É un relato sobre algo que se conta que foi o detonante da historia Foi, sí, un detonante de historia. Que ese, e que se conta neste libro falase deso, pois nese relato contase o que se fala aquí. sí, neste primeiro libro falase de Mastel, que era un herói da antigüidade, que a Mastélida é a historia de Mastel. Este libro, Morador da Fenda, leva un prólogo así bastante... unhas 20-30 páxinas, estilo Silmarillion. Que ao final Fernando díxome, non, mellor que non o metas, e acertou. Acertadamente, seguramente. Acertadamente, Sí. Sí, en un comezo un pouco duro. Sí, Quizáis. aparte desvelábase moito misterio Sí. tamén. Porque era o que pasa na triloxía, pero nos tempos antigos, porque isto realmente é unha cousa que se repite. Meter ese prólogo sería mala idea. Isto ahora o que había que meterlo eran os institutos. Vamos con eso. O libro para... Sí, Sí. Para a titulación. A mí, para os centros, gustaríame que, alén do Remuiño, este sí, alén de Remoinho para Sí. máis para centros. Este máis para 16, Sí, máis para bacharelato. bachelato e adultos tamén, Sí. O que pasa é que eu teño un problema con esta triloxía, que o primeiro non o editei eu. Non, é un problema para min, porque, claro, isto era o inicio de todo de Contos Extraños. Eu, como sempre, estaba moi estresado e deleguei a edición en un antigo mestre meu, que é Miguel Anxo Mouriño, que é escritor, que vive en Gondomar, e ele ofreceuse a facernos correccións e estas cousas e tal, e mandei o libro a Miguel Anxo, porque non tiña tempo de editalo. Entón, viu editado por el, creo que non moi acertadamente en certas cousas. Entón, eu quería reler, quería editar este libro eu e sacar unha segunda edición cambiando a portada e toda esta historia e xa, bueno, Sí, pues, facer- preparar algo xa para presentalo en centros e todo isto. Porque claro, o problema é que hai cousas do libro que non me gusta como están editadas e non me gusta que cheguen así aos centros. Sí, tamén a portada, as outras dúas compaxinan. Claro. bueno, Aunque hai unha portada moi guapa esa, da primeira, que me encanta. a mí gusta a primeira portada, Sí, pero sí. claro, a segunda e a terceira que son de José María Picón, que é portadista profesional, pues claro, a primeira non sei de quen é. Miña. Eso, Claro. E aí, Tamén fas portadas? Tamén fago portadas. Aí está a Outro día diferencia cando enches o entre seu currículum, unha portada de Tomás e dúas portadas de Picón. É como comparar... Non vou dicir o que di meu pai sempre. Non. Meu pai sempre di, claro, como comparar a Dios con un gitano. Pues, meu pai é un animal, pero bueno, eso. Hai notase o... Sí, notase a profesión, Para notase o o pai que é oficio. mellor Dios ou gitano. A Dios, lógicamente. Dios. E non é rixoso, pero bueno, sempre digo, como comparar a Dios con un gitano. Sí, a comparación non queda moi clara. Non. É como unha de cal e outra de arena. Eu nunca entendín esa expresión. Que carallo significa? Cal, Que é o malo? O sea, calo. que é o malo? A cal, a area? Nada mesmo, se non terran en calo, non terran Pregunta un albañil. Ah, sí. O que?
Un albañil. Tamén hai unha que di non compares o cuco as témporas. Ah, sí. Sí. Iso de... El lino é un Bertolt Brecht. E depois todo o mundo dicía iso, pero que somos tan cultos ou... Hai unha cita de Bertolt Brecht. É unha obra de teatro e un personaxe di non me compares o cuco as témporas, algo así. E depois todo o mundo dicía, sí, cousas extrañas. E tamén a comparación non sei a que ven. Pois O non sei. tociño ca velocidade, o... Sí, pero bueno, vale, decir, non comparar o tociño coa velocidade, vale, porque non comparar dúas cousas que non se parecen. Pero a xente cando di que deu unha de cal e outra de area, pues, supoño habrá que botarlle cal a area, o que sei, porque... E a frase esa de caterra che sexa leve. Que a terra che se sale. A caterra che sexa leve. Ten o seu aquel. A mí que pasa? Pero moi bonita. Sí, é bonita, sí. Non sei que acabo de dicir, pero é moi bonita. É verdad. Sí, e aparte moi simpático. Si eres polvo, e te, o sea, te queimaron, Sí. que terra? Que terra che vai... No, é o máis simpático que aquí normalmente vamos en nichos. No, pasa que que cemento- é unha frase que leva pouco tempo usándose. Eu sempre usaba en latín, porque é unha frase latina, unha expresión de Siti Terra Levis, no? Que é a frase latina porque os romanos enterraban a xente, entón en latín ten sentido. E home, se queres quedar de guai, a mí me encanta quedar de guai, pois pos no tal Siti Terra Levis, que guai soy, que sé latín. Tal, pero bueno, despois empezar a usalo así a eito. A terra che sexa leve se Non estás ten- vivo, e te enterran vivo. Que che sexa leve, que O sea, comes, non? Para que non te sente mal. Claro, tamén. Claro, que a terra che sexa leve, xa estás morto. Xa estás morto, xa... Que leve che ves? Quédanos claro que o 90% das cosas que dicimos non teñen sentido. Non ten sentido. Depois, iso modas, Sí, son modas, sí. Porque é moi bonita. É unha expresión moi bonita. E me leva a unha cousa que son os títulos dos libros de Roberto. Que son uns títulos moi... Sí. Aquí temos hai dúas escolas na editora, que son os que non saben poñer títulos e os que sí, e Roberto os dos que sí. Sí. O sea, o título vai ao final, vai ao principio, Pois, darse moitas voltas o título. pois a veces sí, a veces non. Non podría decir exactamente, pero bueno, fago un típico Word, e poño un título calquera, libro primeiro, o que sea, e depois vou poñendo títulos. E cando un me gusta, pois queda. Pero cambios moito, creo que o Amador da Fenda é o primeiro que puxen. A luz que greva a noite levou cambios. Os abismos da noite eterna, en principio era as fisguas da noite eterna. Fernando suxeriu-me que cambiara, acertou tamén. Sí. Sí. Realmente, como máis poético é fisguas, pero fisguas é unha palabra que non é tan chamativa, non? Fisuras en castelán, claro. Sí. Sí. Así vai, como escribir un libro levate tempo, pois tes tempo de ir pensando tamén. Non creas, hai xente que acaba libros sin o título todavía. Plantilla 1. E Alén do Rumiño, por exemplo, Alén do Rumiño é un libro que dunha colección juvenil. E a min era o que me resultaba ao principio. Os rapaces van a entender que significa Alén do Remuíño. O que quere significar? O que significa sí que saben o que significa. Significa máis alá do Remuíño. Mais alá dun remuillo, sí. Pero ten un significado metafórico, non é... Bueno, de feito é a esencia do libro, o título. Eu penso que o título dun libro que é moi difícil. Mm. A mí sería moi difícil de poñer un título. Eu por iso teño a David. Palabra, Atinar con... construcción, palabra. É que este título, Alén do Remuíño, se te fixas, ten 3 puntos suspensivos diante. Sí. Pois todo o libro xira en torno a unha idea que non quero spoilear, porque pero todo vai neses 3 puntos suspensivos. Aunque o significado de Alén do Remuíño, que significa? E agora, se fose Xosé Duncan, dirías por qué. Pois, é realmente fácil poñer un título. Ahora, poñer o título O título é... é máis complicado. Pero poñer un título, isto chamase As aventuras de Soel Xa está. e tira a millas. Pero... Pero claro, poñer o título, por eso eu preguntaba, porque hai, esos son as dúas escolas, porque, mira, me dá igual como se titule, ao final non é tan trascendental, ou quero que se titule deste xeito porque significa algo este título. Entón, no teu caso sí que queres que signifique eso. Neste vese claramente porque, xa te digo, un xogo literario, o que historia conta co título e cos 3 puntos suspensivos. Este libro
realmente son como dúas historias, o que pasan alén do Remuíño e o que pasa deste lado do Remuíño. Trata de imaginación e está formado con, en vez de ser un mundo, pois é un tempo. Alén do Remuíño a historia está dividida en 4 estacións: primavera, verano, outono e inverno, e aí se construye todo. Tedes que lelo para entender isto todo o que estou dicindo, porque realmente é para nenos, pero ten moito significado, como non sei explicar, tedes que lelo. Para a próxima vimos cun libro solo, non? Porque editar 4 libros para vir comer unhas favas. De outra maneira son 4 visitas. 4 visitas, sí. A tensión esa vai Con Roberto hai este problema logístico que... Bueno, sí. hai que ser sinceros que a Roberto vémolo todos os anos, pero non se fixeron presentacións, non sei por qué, o mellor que non coincidiu ben, pero con Roberto eu todos os anos quedo para comer un churrasco. Senón, Ou pa que vale a vida. Claro. De feito, a foto dos 2 libros que saen agora, as sí. 2 novidades, a foto está feita por un compañeiro da... Bueno, Sí. un rapaz que publicou non sei se 4 ou 5 relatos Sí, Mano Galloso. na revista Contos Extraños, que lle fixo esta foto que nos pareceu moi boa e a utilizamos como foto Como foto. do libro. Sí, hai unha cunca de viño por aquí abaixo, Sí. non? Algo así. É que é nunha En un bar. La femia. sí, nunha churrasquería ou algo Femia, así. sí. En Casa Antonio. En Casa Antonio, Compostela. un bar de Compostela, estábamos ali de... Sí, porque antes estaban usando esta foto, que esta foto foi feita para facer unha coña nun blog. Non sei por qué, ahora cando vos Roberto Rodríguez en internet sempre sale esta foto. Pero, sí, Tes que un... teño unha cousa aquí de unha armónica e un chapeu. Ah, eu pensei que era un fonendo. Non, é unha cousa, un atril dunha armónica, pero foi para facer unha coña e está, sabes? Pues, levo 4 anos pensando que tiras un fonendo aí, non sei por qué. Tirantes, eu non había usei tirantes, mira, cousas raras do internet. Oye, Pois ahora vai quedar esa, Sí, no. Unha vez que internet decide unha cousa, Sí. olvídate. Eso do dereito ao olvido, o esquecimento é relativo, Sí. Que, por certo, xa adiantaron iso na ONU, era algo así, non? Que xa tes dereito a ser esquecido. Ah, que te borren todo o historial. Sí, creo que Estaría ben, sí. Creo que é un coñazo, pero xa se pode Cando tes unha idade esa, diste, ai, Dios mío, que hai por aí. Ou cambiar o nome legalmente. Pois vamos a comer. A tomar. Máis favas. Pois nada, gracias por vir a todos.